A Asociación Veciñal de Teis mantivo no día de hoxe unha xuntanza cos representantes dos traballadores do asteleiro Vulcano para manifestarlles o noso apoio na defensa do mantemento da actividade da construción naval nestes terreos logo da recente sentenza do Tribunal de Conflitos que anulaba a concesión. Estamos a falar dun sector estratégico para Vigo e para o noso país. Neste asteleiro, con máis de 100 anos de historia, foron moitos os veciños que traballaron nestas instalacións e foi o sustento, polo tanto, para moitas familias. Non somos contrarios a que nestes terreos se poda destinar a logística portuaria ou almacenamento de contedores e solicitamos das diferentes administracións, Xunta de Galiza, Goberno Central, unha implicación para garantir a viabilidade deste asteleiro e do proxecto industrial que representa. Especialmente a Autoridade Portuaria de Vigo, que quen debe de conceder unha nova concesión aos actuais propietarios deste asteleiro. Non podemos permitir que desapareza a construción naval en Teis, en Vulcano, polo que supón para o futuro de Vigo e da nosa bisbarra. Yeah.